O obxectivo deste módulo 8 é analizar, a través do emprego de Google Docs, o potencial da edición colaborativa de documentos e ver as posibilidades de compartición que ofrece. Por outra banda, tamén imos ver as wikis, intentando establecer as principais diferenzas entre ambos tipos de plataformas. A hora de crear na nube contido escrito con opcións colaborativas, temos dúas posibilidades. Por un lado, temos as wikis, que nos permiten crear sitios web, es decir, unha colección de páxinas web relacionadas entre elas, que se atopan baixo un mesmo dominio, baixo un mesmo enderezo web. Exemplo de wikis, por exemplo, para crear wikis son Wikispace, Wikia ou Google Sites. E a outra posibilidade son as suites ofimáticas. As suites ofimáticas permítenos crear e compartir documentos na nube, presentacións, follas de cálculo, e son, por decirlo de algún xeito, alternativas ás plataformas que teríamos nun ordenador, como son Office ou LibreOffice en local. Exemplos de suites ofimáticas son Google Docs e tamén Microsoft Office Online. En calquera dos casos, tanto as wikis como as suites ofimáticas gárdanse un histórico dos distintos cambios polos que vai sufrindo a páxina ou o documento, por se en algún momento se quere volver a unha versión anterior. As wikis son axeitadas cando desexamos crear e manter moitas pezas de contidos, moitas páxinas web que se atopan relacionadas de algún xeito entre sí. Cada unha destas pezas de contido será unha páxina web independiente, coa súa propia URL, e que típicamente será referenciada ao longo da wiki noutras páxinas web, noutras pezas de contidos. As wikis resultan sen dúbida unha excelente opción cando queremos crear fontes de información organizada entre varias persoas, non? Digamos que é o gran referente da construcción colectiva de coñecemento. Como exemplo claro, temos a Wikipedia, pero, obviamente, podemos crear enciclopedias ou wikipedias máis modestas en tamaño, pero con información que interesa a un certo colectivo, como pode ser unha aula, unha comunidade práctica, un colexio, etc. E, ademais, este tipo de información habitualmente non será fácil de atopar, polo menos de xeito tan concentrado, noutros sitios. Como dixemos, nas wikis gardas un histórico dos cambios, das revisións que van sofrindo os documentos, as páxinas web, por se quere volver atrás. Os servicios de wikis máis empregados son Google Sites, Wikispace e Wikia. As suites ofimáticas na nube, pola contra, son axeitadas para crear documentos, presentacións ou follas de cálculo cando queremos que estas sexan visualizadas ou editadas na nube, cando queremos que sexan varios os autores que editen colaborativamente traballando sobre a mesma versión dun documento, ou cando queremos que estes documentos poidan ser compartidos facilmente con outros. A suite ofimática na nube máis amplamente empregada é Google Docs, en parte porque foi a primeira e a única durante bastante tempo, e para competir con Google neste sector, pois Microsoft puxo a súa disposición Office Online, a súa versión online dos coñecidos programas Word, PowerPoint e Excel. Hai que dicir que só na versión PC se poden empregar, na versión móvil habería que empregar a versión de pago, a versión de educación. Ambos servizos, tanto Google Docs como Office Online, teñen o famoso do espazo de almacenamento na nube para guardar estes documentos ou outros. No caso de Google Docs temos Google Drive, e no caso de Office Online temos Microsoft OneDrive, que nos ofrece un espazo gratuito de 15 e 5 GB respectivamente. A hora de comparar as dúas plataformas, Google e Microsoft, realmente as dúas plataformas son fantásticas e tratanse fundamentalmente de gustos, pero, bueno, poderíamos salientar algunhas características en favor dunha ou doutra, non? A gran baza de Microsoft é, sen dúbida, a total compatibilidade coa súa versión de escritorio. Entón, bueno, é unha excelente opción cando se trata de editar e compartir documentos de Office. E as vantaxes máis salientables de Google son que casi todo o mundo ten conta en Google,
aí está o sistema operativo Android dos móviles, o que facilita a compartición e edición colaborativa con moita xente, non? E se pode descargar un documento Google en múltiples tipos de formatos, como pode ser o de LibreOffice ou PDF, e tamén é bastante doado crear un documento en Google a partir da conversión de documentos tanto de Office como de LibreOffice. Por outra parte, ten unha ferramenta adicional que é excelente, que é a dos formularios, que permite crear facilmente potentes enquisas, cuestionarios para a recollida masiva de datos na aula ou entre moitos alumnos na propia nube nunha folla de cálculo. Por exemplo, hai unha extensión que é a de Flubaroo, que, por exemplo, nos permite calificar cuestionarios creados con Google Forms de forma rápida. Esta é a página principal de Google Drive, na que aparecería un listado con distintos arquivos, carpetas, podemos crear unha carpeta, podemos subir arquivos, subir carpetas directamente desde o noso ordenador, vemos que se seleccionamos un documento en concreto, na parte superior, no menú superior, temos a posibilidade de configurar o uso compartido deses documentos, veremos na seguinte diapositiva. Poderíamos tamén ese documento pois movelo, destacalo, descargalo, etc. E vemos tamén que nese menú superior, á dereita de todo, nesa rodiña de engranaxe, pois podemos configurar en xeral as opcións de Google Docs. En particular, é bastante interesante a posibilidad que nos ofrece de que automáticamente os arquivos cargados sexan automáticamente convertidos ao editor de Google Docs. Cando accedemos á ventá de configuración do uso compartido, ben desde a página principal que vimos antes ou ben desde o botón compartir no propio documento, podemos configurar que o documento sexa público, é dicir, que calquera usuario poida velo, sin necesidade incluso de iniciar sesión en Google, que un usuario que teña ese enlace, un enlace privado, poida acceder tamén a ese documento, tamén sin necesidade de iniciar sesión, e por último, temos a posibilidade de que o documento sexa ou ben privado ou ben que sexa compartido con certos usuarios aos que vamos invitar, pero neste caso, si son usuarios que invitamos e que teñen que ter conta en Google, eles, para poder ver o documento e editalo ou velo, teñen que iniciar sesión en Google. Aquí podemos ver unha pantalla típica de edición, neste caso dun documento. Veíamos pois unha típica barra de ferramentas similar a que podemos ter en calquer editor de texto como Word ou como o de LibreOffice, e no que pois, podemos editar, insertar todo tipo de elementos, etc. En particular, en Google Drive o guardado na nube é automático, é dicir, non vamos a topar un botón para guardar. E, como dicíamos antes, se queremos descargar unha copia do documento para que sexa guardado no noso ordenador, pois podemos facelo nos formatos máis populares, non? Por exemplo, no caso particular que estamos vendo de documentos, OpenOffice, PDF, Word, etc. Aquí podemos ver a pantalla de edición no caso dunha presentación. Por último, cabe salientar que en SocialWire tamén temos a posibilidade de crear páxinas tipo wiki, é dicir, páxinas enlazadas unhas con outras, cada unha desas pezas, cada unha desas páxinas web tería a súa URL, e estas páxinas son accesibles se estamos nun grupo en SocialWire, simplemente indo ao menú da dereita, ao menú lateral da dereita, a sección páxinas, apareceríanos un listado con todas as páxinas dese grupo. Se accedemos a unha das páxinas, poderíamos vela, e se lle damos a editar, e temos permisos para iso, podemos editar a páxina e guardala como se fora un documento calquera. En particular, tamén podemos acceder ao seu historial, como podemos ver aí nesa parte superior, e en canto aos permisos de lectura e escritura, cabe salientar que se lle damos acceso de escritura privado, solo nós
podemos escribilo, pero se poñemos que o acceso de escritura é para o grupo, pois todo o grupo podería escribir e editar, por tanto, nesa páxina. Igualmente, o acceso de lectura indica quen pode ver esa páxina. En xeral, o acceso de lectura será menos restringido que o acceso de escritura. Pero, por exemplo, se queremos crear unha wiki nunha comunidade de práctica, o que deberíamos facer é configurar o acceso de lectura e de escritura da nosa páxina para o grupo. E isto é todo. Vémonos no seguinte módulo.